Moi ben, pois, moi bo día. É un placer para o Bloque Nacionalista Galego de Santiago de Compostela, pero sei connosco a Néstor. Están apagados, creo. Están apagados? Agora? Ahora sí. Sí? Agora sí. Ben, pois, repito, moi bo día. É un placer para o Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego recibir hoxe aquí neste Pazo de Raxoi a Néstor Rego Candamil, o deputado do Bloque Nacionalista Galego no Congreso, unha persoa sobre a que pois, todo o mundo recoñece que é quen defende realmente os intereses de Galiza no Congreso, que é a persoa que pon en riba da mesa propostas alternativas, todo tipo de iniciativas que sen supeditación de ningún tipo significan pois, avanzar e mellorar as condicións de vida e de traballo do noso país, e que, para alén desa condición que todo o mundo recoñece, sobre a que o propio presidente do goberno do Estado pois, ten que botar man para botar algo en cara. Cando ten que botar algo en cara é justamente que se esa persoa que ali defende os intereses de Galiza tamén o vai facer, como é lógico, coa defensa dos intereses de Santiago de Compostela, deste concello que é a capital de Galiza e que é o lugar onde Néstor Rego leva vivindo pois, moitos anos e onde foi concelleiro justamente no goberno municipal durante máis dunha década, levando ademais responsabilidades ben importantes tanto en cultura como en medio ambiente, en etapas que son moi recoñecidas socialmente, moi recoñecidas públicamente pola sociedade compostelana. E por iso, pois, quero deixarvos con el para que faga unha explicación global do que significan estes orzamentos e do que significan as propostas que o Bloque Nacionalista Galego en formato de emendas vai levar para mellorar estes orzamentos, tanto para o conxunto do país como para Santiago de Compostela en particular. Entón, isto, cando queiras. Nos falamos con Marta, pero como queiras. Correcto. Sí. Apagarse. Apaguemos. Ahora, De acordo. Pois, moitísimas grazas, moito obrigado, Goretti. Un placer, de verdade, estar aquí no Concello outra vez, e ademais para falar de cuestións que creo que interesan a todos os composteláns e compostelás, tamén a todos os galegos, como é mellorar o investimento no noso país, mellorar tamén as condicións de vida de toda a cidadanía. Porque, ao fin e ao cabo, diso é do que se trata, así é como enfrontamos nos o debate dos orzamentos do Estado, non? O obxectivo de que poida haber máis recursos e de que poida haber tamén medidas en positivo. O ano pasado é coñecido que se produciu o que nos entendemos e creo que os números avalan unha clara discriminación co noso país nun contexto en que o investimento subía por riba do 68%, de que subía na maior parte das comunidades autónomas por encima do 50%, no caso de Galiza baixaba 11%, tendríamos aí na 104 millones de euros en relación cos últimos orzamentos do Partido Popular, o ano 2018, que de Montoro. Isto fixo que a incapacidade ou desinterese dos partidos do goberno, do PSOE de Podemos, de negociar e de afectar ninguna das máis de 230 emendas que presentara o Bloque Nacionalista Galego, que o venerar tivese que votar en contra deses orzamentos. Precisamente por coherencia na defensa dos intereses de Galiza, por non sermos cómplices do que entendíamos como unha clara discriminación. Este ano, cal é o punto de partida? É lixeiramente mellor. Só lixeiramente mellor, porque é verdade que hai un incremento de 242 millóns, mas tamén é verdade que dese incremento máis da metade corresponde á construcción das fragatas 710 en Ferrol, que estrictamente non se pode considerar un investimento, porque non o é, e para além do máis tampouco entendemos que se poida territorializar, porque boa parte dos traballos, particularmente na fase inicial, de enxeñería e outros despois de suministracións tecnolóxicas e demais, non se van facer en Galiza. Portanto, é un pouquinho tramposo este incremento. Creemos que boa lógica esta partida non debería estar
dentro do cómputo de investimentos territorializados, porque, como digo, non é investimento nin estrictamente territorializado. Con todo, digo, é lixeiramente mellor. Nós tamén entendemos que foi grazas a esa posición de firmeza do BNG, por tanto, que deu resultado, no sentido que o goberno deu obrigado a incrementar os investimentos no noso país, mas ao mesmo tempo consideramos que son claramente insuficientes. Insuficientes, sobre todo, para compensar o déficit histórico en investimentos, en infraestructuras, particularmente en algo que nos situamos nestes orzamentos no centro, no foco de atención, que son as infraestructuras e os servizos ferroviarios no noso país. Por qué? Porque entendemos que máis case perfectamente neste tan que acarexado o proceso de descarbonización da economía, de transición ecolóxica, o transporte ferroviario, o transporte eficaz, eficiente, sustentable, por tanto, o modo de mobilidade do futuro. En Galicia, é verdade que leva unha demora considerable en relación co conxunto do Estado español e coa maior parte dos territorios do Estado español. Só algúns exemplos, non? Algunas das vías da liña de alta velocidade, da liña de ferrocarril, a rede ferroviaria interna, pois prácticamente están na mesma situación que hai 100 anos, non? A última modificación da liña A Coruña-Ferrol, de 1913, a Coruña-Lugo, ou que pasa coa liña Santiago-Lugo? Directamente que non existe, non? A estas alturas do século XXI é sorprendente que a capital da Galiza non estea conectada con unha das principais cidades do noso país, a falta de un tramo, e unha das cuestións que nos incorporamos aos orzamentos é a construción dunha conexión ferroviaria entre Ordes e Curtis que permitise a conexión de Santiago con Lugo, por exemplo. Ou, no caso das cercanías ferroviarias tamén. Galicia é a comunidade autónoma que non ten servizo de cercanía ferroviaria. Sorprendentemente, o ano pasado decía naquela altura o ministro Ábalos que presumía como unha das grandes mudanzas nos orzamentos que máis que triplicara o orzamento de cercanías para a mellora de cercanías, é dicir, para a mellora de cercanías ferroviarias, efectivamente de 500 a 1.600 millóns de euros. Cal é o problema? Que ningún só deses euros veu para Galiza por o simple feito de que aquí non temos cercanías ferroviarias. Por tanto, tamén incorporamos unha partida para que se implanten as cercanías ferroviarias en todas as áreas metropolitanas de Galiza, por tanto, na de Santiago de Compostela tamén, e para que se aumenten e melloren os servizos, para que se abaraten tamén os billetes, porque, por outras cousas, temos os billetes máis caros de todo o Estado español de forma incongruente e moitas veces inexplicable, non? É sorprendente que ir de Santiago de Compostela, por exemplo, a Ourense poida valer 16 euros, cando ir de Madrid a Barcelona se pode facer por 7 euros. Non ten ningún sentido. Por tanto, tamén nese ámbito temos propostas. E no caso de Santiago, para alén das que podemos decir que afectan estrita exclusivamente ao Concello de Santiago, que comentará a nosa portavoz municipal, Goretti San Martín, hai algunhas outras as que me gustaría facer referencia, porque sendo de carácter xeral teñen unha incidencia importante en Santiago de Compostela. Por exemplo, presentamos unha emenda para un plan de apoio á hostelería e ao comercio, para poder, digamos, sair definitivamente da crise económica. Son sectores fundamentais nesta cidade, un plan de apoio á actividade cultural, propostas no ámbito fiscal que tamén contribuirían, entendemos que de maneira moi significativa, por exemplo, baixando a 4% o IBE dos produtos culturais, xunto con outras, por exemplo, o IBE dos produtos femininos, ou higiene femenina, ou dos produtos pesqueiros, ou de servizos esenciais como electricidade
o gas, etc. Ou, no caso dos falos de peiteados, baixar de 21 vez por cento, que é unha bella reclamación deste sector, que o BNG xa defendeu en anteriores ocasións e que mantemos, por tanto, con absoluta coherencia. Mais tamén outros elementos que, sendo xerais, entendemos que contribuirían a mellorar a calidade de vida e benestar de todos os galegos e galegas, por tanto, tamén de todos os compostelanos e compostelás. Por exemplo, a subida das pensións mínimas, nun contexto en que o que estamos vendo é que o goberno, que se diga máis progresista, non reverte a reforma das pensións de anos anteriores, do ano 2011 e do ano 2013, sino que a consolida e engade novos recortes. Vistes esta pretensión de aumentar o período de cálculo a 35 anos, que suporía unha caída mínima de 6% nas futuras pensións. Nos pensamos que hai que actuar en sentido contrario, aumentar as pensións mínimas para facer que tamén se vaya reducindo tanto a brecha de xénero, porque sobradamente coñecido que as mulleres teñen de media pensións máis baixas que os homens, como a brecha territorial, podemos decir, porque Galiza ten as segundas pensións máis baixas do Estado español. Por tanto, a medida deste tipo parecenos que é especialmente importante. Ou elementos, e con isto xa finalizo, que nesta cidade, que é unha cidade universitaria, con un peso importante da investigación, que son relevantes, como a modificación dos criterios dos contratos predoutorais para que se acabe coa precariedade neste sector e teñan os mesmos dereitos recollidos no Estatuto dos Traballadores para o conxunto dos traballadores e traballadoras, entre outras, o dereito a indemnización por finalización do contrato, cousa que sorprendentemente hoxe non teñen reconhecido. O sea, apostamos, sabido, de negar polo apoio a investigación, e iso debe partir tamén por ofertar unhas condicións laborais mínimamente razoáveis e mínimamente decentes para poder desenvolver esa actividade investigadora. Como dicía, para alén destas cuestións xerais, hai emendas que teñen a ver directamente con Santiago de Compostela, que nos defendemos, porque ademais creemos que son absolutamente necesarias. É verdade que algunha que a defendemos casi en solitario, non? Pero nós xa temos experiencia de que cando algo é razoável, non importa que durante un ano, 2 anos, 3 anos, pois o BNG o defenda solitario, sabemos que acabará sendo, digamos, un elemento non xa que concite outros apoios, sino consensual do que a cidade reclama. En todo caso, deixo a palabra a Goretti para que os explique. Ben, pois, continuando logo con esta intervención que facía o noso deputado Néstor Rego, para alén desas cuestións xerais que afectan algunhas delas de maneira moi específica tamén a Santiago de Compostela, existen unha serie de propostas concretas que o Bloque Nacionalista Galego leva demandando desde hai tempo e que esperamos que sexan unha realidade. Unha delas é a petición de creación dun xulgado de violencia de xénero en Santiago de Compostela. É unha petición, ademais, que foi levada e aprobada no pleno por unanimidade, onde existen sectores sociais, a comezar polo propio Colexio de Abogacía, que o levan demandando desde hai moito tempo e demostrando que, por riba do que poden ser as estatísticas, o importante é a calidade do servizo e a imposibilidade de seguir con este colapso xudicial. Entendemos que é algo que ten que facerse unha realidade e que o que non pode ser é que logo moitas veces que se enchan a boca de propaganda e de dicir que hai que combater a violencia de xénero e que non se poña ese dispositivo en marcha de que, cando menos nas 7 cidades do noso país, poida haber xulgado de violencia de xénero, e no caso de Santiago de Compostela é unha necesidade evidente. Outra das cuestións que poñemos en riba da mesa é o incremento da contribución que se fai ao consorcio da cidade de Santiago, pedindo unha duplicación da partida. É algo que tamén levamos pedindo, reclamando en distintas ocasións e que neste caso é máis necesario que nunca. Nos queremos lembrar que nos últimos anos o Consorcio da Cidade de Santiago experimentou unha diminución drástica dos seus recursos. Aquela ferramenta que parecía que podía servir para revitalizar
e para axudar a políticas de mellora, de insonorización, de rehabilitación da cidade histórica, acabou converténdose nunha ferramenta con moi poucos recursos. Non teñen nada que ver, porque o que hoxe é o orzamento xeral de todo o consorcio, en 2010 eso era para menos da achega que daba o Estado, xa simplemente unha das administracións implicadas. Entón, o que temos que facer é conseguir dotala de máis recursos. Así que pedimos que se duplique, que se chegue aos 9 millóns de euros, nunha partida que anda alrededor dos 4,5 millóns, por tanto, que se duplique, para sermos capaces realmente de facer políticas de rehabilitación de vivendas onde non queden dúcias de persoas que non poden acudir a elas, ou mesmo para facer unha política de compra de locais que poidan servir como viveiros de experimentación de xente que poña o seu negocio, de xente que sexa autónoma e que decida instalarse a vivir na cidade histórica. Nos entendemos que a vivir ou a exercer a súa profesión ali. Nos entendemos que esta é unha medida absolutamente necesaria porque o que temos nestes momentos, xa sabedes que é política de propaganda por parte do goberno municipal que participou nesa proposta de que o Real Padroado ia traer 281 millóns de euros a Santiago de Compostela e onde nos orzamentos do Estado que aparece consignado son 0 euros a maiores, non hai ninguna achega extraordinaria, a achega que xa estaba hecha, a achega que xa había. E o que non pode facer Xosé Sánchez Bugallo, o alcalde desta cidade, é funcionar máis como un delegado do goberno que como alguén que pelexa polos intereses da cidade, que pelexa polos intereses deste concello e que pon enriba da mesa que realmente esta é unha necesidade. Hai outros temas que tamén son discriminacións históricas de Santiago de Compostela que hai que corrixir e algúns deles que teñen contías realmente pequenas que non entendemos por que non se levan a cabo. Un deles, histórico, a urbanización da Rotonda de Conxo. Levamos anos reclamando que se faga todo o posible por esa rotura que se fixo do barrio, por problemas que ten que ver con tamén seguranza de tráfico, que se faga aquí unha intervención importante na urbanización da Rotonda de Conxo, por onde pasaron ministros e ministras a fotografarse nesa rotonda dicindo que se iría a solucionar e aí continuamos. Entendemos que é absolutamente de recibo que iso hoxe poida levar consigo unha achega para que se faga, xa digo, nunha cantidade que é moi pequena, moi ridícula dentro de todos os orzamentos de fomento. Tamén pedimos que se faga unha realidade o que é o proxecto expositivo para a estación intermodal que quero lembrar que hai casi 3 anos este pleno aprobou por unanimidade que se denominase Daniel Castelao, que esa denominación non se fixo efectiva a día de hoxe, a pesar de que nós instamos e preguntamos no pleno varias veces por que non se fixo efectiva, hoxe ainda non aparece na denominación ese nome, Daniel Castelao, aprobado por unanimidade nesta corporación, e era unha unanimidade respecto dun proxecto que non era única exclusivamente poñerle o nome, senón tamén que ali houvese unha exposición dedicada a Daniel Castelao, ca súa tipografía, ca súa obra, e que iso pudese ser a primeira chegada de milleiros de persoas que entran na nosa cidade a través justamente desa estación intermodal e que pudesen encontrarse coa súa obra, igual que no aeroporto de Rosalía de Castro, que se deberían de encontrar tamén con Rosalía de Castro como elemento fundamental de identidade do noso país. Outra cuestión, agora xa que falamos do aeroporto, relacionada está a bella demanda de facer a recuperación de plan de usos da terminal da Lavacolla, que lembramos que se cumpren 10 anos agora desde que está pechada e en continua deterioración, e onde houve en riba da mesa propostas diversas, unha delas relacionadas claramente con facer ali un hangar, centro de reparacións e tamén actividades de formación en traballos relacionados justamente ca aeronáutica que están postas en riba da mesa, pero en todo caso se xan esas sexan outros, o que non podemos é permitirnos o luxo de ter ali unhas instalacións que ano tras ano o único que van facendo é pasando o tempo e deteriorándose. Neste caso eu digo que o que non poden facer as administracións públicas é ter uns niveis de eficiencia máximos. Nos preocupamos porque haxa edificios privados que nestes momentos teñan problemas de poder acabar estando en ruínas e que nós, como administración públicas, deixemos que vaya pasando a ter instalacións, a verdade, de infraestructuras as que non lle damos uso.
é algo que non nos podemos permitir, e esa tamén outra das emendas que nos presentamos, non poder facer un plan de recuperación, un plan de usos e recuperación da vella terminal da Laracolla. Tamén solicitamos o acondicionamento para uso deportivo e a cesión do campo de tiro de bando. Entendemos que son moi necesarias en Santiago instalacións deportivas, e tamén outro dos temas que normalmente son obxecto de debate no pleno, as escasas instalacións deportivas que hai en Santiago de Compostela, e hai espacios aí enormes, importantes, que ao final acaban estando no monte, que non entendemos porque neste caso non poden acabar cedéndose e acondicionarse para goce, para lecer, para practicar deporte a sociedade de Compostela e de toda a súa comarca. E xa finalmente dúas cuestións de ámbito diferente. Unha delas que nos preocupa de maneira especial é a necesidade de que haxa unha ampliación da rede de saneamento en Santiago de Compostela. Este é un tema sobre o que o Bloque Nacionalista Galego leva traballado moitísimo tempo. Nos queremos lembrar que, claro, se non queremos que o rural fique deshabitado, temos que dar servizos e temos que conseguir que eses servizos estean á altura, e que Santiago de Compostela ten un rural con problemas de saneamento e de abastecemento que non está á altura, porque concellos veciños están moitísimo mellor dotados que o propio Santiago de Compostela. Hai, neste caso, 112 núcleos de poboación que non dispoñen de abastecemento de auga, 125 que carecen de saneamento, 90 que non teñen ningún deses que se consideran servizos básicos. Nós entendemos que é fundamental, imprescindível, tanto para o tema de parar, de frear o despoboamento no rural, como para a mellora do ambiente. Así que hai unha importante, neste caso, unha petición de 1,5 millón de euros, para que se utilice tamén para esta ampliación da rede de saneamento. E xa finalmente outra reclamación que facemos desde o Bloque Nacionalista Galego de Santiago é a posibilidade de ter un centro da UNED en Santiago de Compostela. Hai realmente unha demanda altísima de que iso que poida haber. Na actualidade hai centros na Coruña que contan con algo en Ferrol, en Pontevedra, en Lugo, en Ourense. Realmente non se entende como Santiago, cidade universitaria, unha demanda altísima tamén para que persoas poidan facilitar ese estudo a distancia, que poida servir a Santiago e tamén as vilas da contorna. Así que nós seguiremos insistindo, como ben dicía Néstor na súa intervención. Hai cousas que son de xustiza. Eu creo que as peticións que facemos aquí son prudentes, son responsables, son serias, entran en cuestións que son básicas absolutamente para a poboación de Santiago de Compostela, e o que facemos a petición neste caso, a que se teñan en conta, e no caso particular do Bloque Nacionalista Galego de Santiago, a que o propio alcalde de Santiago, xa digo, cese nesa actitude de esconder sempre a cabeza e de dicir que non ten nada que comentar a respecto dos orzamentos, do que sempre que todo lle parece ben, e que dunha vez por todas se poña a fronte con algo que deberían de ser compromisos, porque, insisto, moitos destes, cando se levan ao pleno, acaban sendo aprobados por unanimidade ou por unha amplísima maioría de abstención do Partido Socialista, que colleu esa maneira, digamos, de non ter que comprometerse coas cousas, que absterse de maneira sistemática, pero moitas delas non teñen ao final máis remedio, porque son un clamor social que apoialas, e o que hai que facer logo, unha vez que iso está aprobado, é traballar para que iso poida ser unha realidade. Así que tamén a eles lle toca petar e decir públicamente que reclaman estas métodas para Santiago de Compostela. E non sei se tedes preguntas. Para Santiago, por exemplo, quería preguntar onde se atopa ahora mesmo o voto do Bloque Nacionalista Galego con respecto aos orzamentos, e se hai algún tipo de conversa para cambiar o goberno para cambiar. Sí, está pasando esa topada ao comezo. Efectivamente, houve algunhas reunións, houve conversas, mas no momento non hai ninguna concreción. Neste tema xa sabemos que se trata precisamente de concretar que emendas do BNG vai apoiar ou non apoiar os partidos do goberno, ou que propostas de transaccionais, que sempre é posible, non? Pedir unha determinada cantidade que non van propor, e, por tanto, como vai ficar a foto final, non? En primeiro lugar, en relación cos investimentos, co aumento do investimento territorializado na Galiza,
atendendo a propostas que, como decía perfectamente Goretti, pois son absolutamente razoables, son de sentido común, son para suplir déficits históricos que ten o noso país para poder avanzar en calidade de vida e benestar, e en función disso, e depois en segundo lugar en tanto a políticas sociais, que tamén xa manifestamos a nosa posición. Aquí mencionei algunhas, podríamos falar ainda de moitas outras, porque entre esas propostas estaría efectivamente además de mellorar as pensións, de lograr a reforma laboral, resolver o problema dos emigrantes retornados coa Facenda española, e non só dos emigrantes retornados, de todas as persoas, que é unha proposta que levamos, que por razón de precariedade ou que tiveron que estar en ERTE teñen máis dun pagador. Sabedes que as persoas que teñen que facer unha declaración de renda con 2 pagadores parten xa dun limiar diferente, é moi diferente, un pagador 22.000 euros, con 2 pagadores 14.000 euros. Isto entendemos que non é en absoluto razoable e que debe resolverse. En fin, hai moitas cuestións que nos colocamos o antes. Por agora, concreción non hai. Por tanto, nós temos todas as opcións abertas. Xa dixemos que o punto de partida do BNA é que o goberno teña que moverse, non? Tamén dixemos sempre que non nos gustaría poder votar a favor dos orzamentos. Por qué? Porque eso significaría que son uns orzamentos bons para Galiza, non? Bons para as clases populares, para as maiorías sociais. Pero se iso non é así, evidentemente que non vai ser esa posición do delegado. Nos temos toda a vontade de diálogo, vamos traballar, pero corresponde tamén ao goberno moverse, non? O BNG está a posición agora mesmo non a abstención. Bueno, deixémolo en que non estamos no sí, porque para estarmos no sí, pois ten que haber Morielo, tampouco quero baixar a ese nivel de concreción, porque en todo caso insisto que a posición de voto decidirá a Executiva Nacional do BNG unha vez que coñezamos como van quedar os orzamentos, e iso é o que non sabemos neste momento. Si podemos decir que non estamos apreciando un grande interese negociador por parte dos partidos do goberno, do PSOE e de Podemos. Non sei se é que están xogando as matemáticas parlamentarias e que o que lles preocupa é ter a maioría de votos para poder aprobar os orzamentos, mas en todo caso xa sabemos que nunca é bo xogar as matemáticas puras, particularmente nun contexto como o que hai, en que non existen maiorías absolutas e, polo tanto, a conformación de maiorías pode mudar duns asuntos para outros. Xo vimos no acordo na investidura e xo vimos noutros asuntos, incluso algún que o goberno perdeu por non ter previamente negociado, como o famoso da incautación dos fondos municipais, dos recursos municipais, que o goberno perdeu e tivo que modificar a súa posición, ou algún outro, como o do BEBEC, que ao final venou por un voto en segunda votación, en fin, en circunstancias extrañas. Non quero dicir que as maiorías poden ir mudando, e, por tanto, e por máis razóns, o PSOE, especialmente, creo que debería preocuparse porque os orzamentos do Estado fosen bons para Galiza. Creo que hai cuestións que van máis alá de conseguir unha maioría puntual de votos nun determinado momento, que sería o que se tivesen en conta. Ademais, destas emendas que falaron, bueno, entendo que estas emendas son un pouco o fundamental, un pouco a chave a conseguir para un posible apoio, non? Eu queria preguntarle tamén, Néstor, por esa asamblea que tiveron fai pouco, do BNG, un pouco como valora ese cambio, ese novo plantexamento que fai o BNG, un pouco dun partido un tanto máis moderado, non sei como denominalo, como valora? Bueno, primeiro, en relación cos orzamentos, non o dixen, nos presentamos prácticamente 300 emendas aos orzamentos do Estado.
creo lembrar que 278 como BNG presentamos algunha máis conxuntamente con outras forzas políticas soberanistas, algunhas que teñen que ver con cuestións que nos atinxen a todos, como a lingua, a cultura, o apoio ás producións audiovisuais ou ás producións culturais en lingua diferente do español, etc. Por tanto, estamos aí perto de 300 emendas, hai moitas que son fundamentais e que van entrar no proceso de negociación. En segundo lugar, en relación coa Asamblea, a ver, o que pasa é que parto de negar a principal. Eu sei que é unha cuestión que trasladaron así os medios de comunicación, mas creo que se baixamos aos textos, todos podemos comprobar, non é que o diga eu podo dicir por él, que viña exercendo, veo exercendo até agora membro da Executiva, veo exercendo ademais como coordinadora da Executiva, e que se pode constatar nos textos. Non houve absolutamente ninguna mudanza do punto de vista das posicións políticas e ideolóxicas do BNG, absolutamente non houve nada que se mudase. Por tanto, o BNG está onde estivo sempre, está na defensa dos mesmos obxectivos estratégicos de sempre, o obxectivo estratégico da soberanía, pero coa mesma, podemos decir, co mesmo sentido común de defensa tamén de posicións tácticas que falan que Galiza avance como país, desde a defensa dun novo estatus para Galiza até reclamar algo tan elemental como que o noso país asuma todas as competencias que ten pendentes, algo que, que debería ser de sentido común e que deberían partillar todas as forzas políticas, non? Acontece que nos últimos 12 anos de goberno do Partido Popular non se asumiu ninguna soa competencia. O BNG está onde estivo sempre, na defensa dos intereses de Galicia, que estamos facendo coas emendas no Congreso, con todo o labor no Congreso, que estamos facendo nos Concellos, no Parlamento Europeo ou no Parlamento de Galicia. Por tanto, a miña valoración é que nos reafirmamos a posición histórica que viña mantendo o BNG e punto. Ben, se non hai máis cuestións, pois obrigadísima por virdes e até a próxima.